Xestionar o risco coas prácticas ancestrais de cada territorio. Esta é a receita que Manuel Oliveira prescribe ao problema dos grandes incendios forestais que poñen en xaque de maneira cada vez máis frecuente e máis violenta o sur de Europa. Para Oliveira, investigador de excepción dos usos do fogo, técnico acreditado de queimas prescritas e consultor da Axencia Rexional da Enerxía e Ambiente do Alto Miño en Portugal, o número de grandes incendios rexistrados neste territorio nos últimos anos é preocupante. Un total de 56 de máis de 500 hectáreas de terreo afectado entre 2001 e 2020, precisa. Ante o desafío de facer fronte a este tipo de incendios contra os que os medios de extinción non teñen capacidade de loitar, Emmanuel Oliveira propón volver poñer o fogo do noso lado, como fixo o ser humano durante miles de anos. Cando se fala de fogo, a xente pensa automáticamente en incendios forestais, mais grazas a el cociñamos, abrimos novas áreas para o cultivo de alimentos, para o pasto de gando e para crearmos as primeiras aldeas que máis tarde foron cidades. O fogo socializou o ser humano, formou o espazo no que habita e, polo tanto, tamén pode ser bo porque o problema son as causas dos incendios, que son fogos sen control, causas como a dispoñibilidade de combustible para que o lume se alimente e se propague. O fogo foi durante séculos o recurso enerxético para transformar o espazo e tamén para coidalo, para protexelo, afirma o consultor da AREA, un dos socios do proxecto europeo FirePocTEP. A introdución de novos sistemas para tratar a terra, como a motorización agrícola ou a introdución de fertilizantes inorgánicos, foi a primeira ruptura do ser humano co fogo, que pasou de queimar biomasa a queimar combustibles fósiles. O éxodo rural, o condicionamento do uso do fogo por parte das comunidades tradicionais e a perda consecuente de coñecemento das prácticas ancestrais condenou o territorio á homoxeneización da paisaxe sen discontinuidades que negocien co lume o seu comportamento. Nas comunidades tradicionais a xente xuntábase antes para empregar o lume cun obxectivo, como pode ser a renovación dos pastos, a queima de residuos agrícolas ou a produción de abono para manter as terras fértiles. No norte de Portugal existe a expresión pastorear o fogo. Como acontece co gando, isto non quere dicir controlar, senón pastorear, gardalo, e o fogo levábase ao pasto como aos rabaños. Agora non está permitido que se fagan libremente o que fan algunhas persoas, é plantar lume cando teñen un interese determinado en fuxir. Isto é algo moi negativo, explica o investigador. Isto é o que escribía María Piñeiro no 16 de febreiro de 2023 para Gue Ciencia. Lembrádevos aquel interesantísimo digital galego de xornalismo e divulgación baixo o título Reavivar o fogo tradicional para combater o lume. Hola, hola, boas, como estades? Eu son Germán Estévez, o xermano á portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do Galiportus, achegando as dúas beiras do Miño voz a voz. Benvidos a este novo episodio, a este novo capítulo, benvidas. Hoxe falamos de lumes, falamos de fogos controlados, incontrolados, falamos de problemáticas dun sector que tanto ten afectado as consecuencias dos fogos, non o sector, as consecuencias deses fogos tremendísimos que tanto teñen, como digo, causado tantísimo dano a norte e a sur do Miño, un dos elementos pois máis coñecidos nestes meses de verán e máis temidos. E para falarmos de fogos, para intentar un pouco darlle unhas ópticas novedosas, tradicionais á vez, mais tamén con unha óptica de investigación intelixente e con moita didáctica, vamos falar xa con Emmanuel de Oliveira, que nos está agardando desde Paredes de Coura para falarmos de novos usos e de novos maneiras de previr o que despois, desgraciadamente, nos aparece en forma de macrolumes. Vamos xa con Emmanuel. Ben, estamos aquí neste especial sobre incendios, sobre fogos, falando xa en conexión co norte portugués. Estamos con Emanuel Oliveira, do Laboratorio Rural e Gabinete Técnico Forestal de Paredes de Coura, un destes concellos do distrito de Viana do Castelo, aí moi pertiño da Raia, e habitual colaborador da Universidade de Vigo e da Universidade de Lugo, tamén moito vínculo coa Galiza, ten feito investigacións sobre os fogos tradicionais. Moi boas, Lito. Hola, bon día. Permítome a licencia de chamarte Lito, que é como me pasaron o teu contacto. Ok, é o nome, digamos que é un nome de guerra, non? É o diminutivo de Manuel. Non? Correcto. A que se dedica Emmanuel Oliveira e que son estas investigacións que está levando a cabo sobre os fogos? Bom, eu trabalho na área dos fogos florestais desde 2005, com mais assiduidade desde 2005, ou seja, desde os fatídicos anos de grandes incêndios aqui no Alto Minho. Por questões profissionais e de carreira académica, levou-me a investigar este problema, que é um problema que nos afeta a todo o noroeste ibérico, desde há décadas, não? Não, eu diria que eu nem gosto de chamar-lhe um problema. Não é? Eu não lhe chamo que os fogos florestais são um problema. Os fogos florestais são a consequência, ou melhor, os incêndios florestais são a consequência. Os fogos não, porque quando falamos de fogos podemos falar de incêndios florestais, ou seja, quando o fogo anda livre na paisagem, sem qualquer controlo, ou podemos falar de fogos, como são os fogos pastoris, como podemos falar dos fogos agrícolas, que esses estão sob um determinado controlo, ou então os fogos prescritos, ou da queima controlada, que se faz no vosso caso, a Xunta da Galícia, e no nosso caso aqui é feito pelas instituições quer do Estado, quer as instituições municipais, ou mesmo privados. Aqui toda a gente pode usar o fogo, toda a gente, cumprindo regras, não é? Temos uma lei que nos permite usar esse fogo e isso é que me levou, digamos, a entender melhor e a trabalhar com fogo como faço ao longo de mais de uma década, quase duas décadas já trabalhando com fogo. Não é? Uh -huh. Sí, como é un pouco o teu vínculo coa Galiza a nivel académico? Agora falamos un pouco do tema profesional. A nível académico, aquilo que eu comecei o meu percurso, apesar de ter feito a licenciatura, o bacharel e a licenciatura em Portugal, depois fui estudar para a Espanha. Porque comecei por Madrid, onde fiz o máster, e depois acabei fazendo o doutoramento na Universidade de Santiago de Compostela, no campus de Lugo, tendo como diretor o professor Miranda Barros, David Miranda Barros, e também Paulo Fernandes, da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. E todo o trabalho de investigação foi ao redor dos fogos tradicionais, não? Qual o impacto destes fogos? E isso permitiu-me comparar também com o lado galego, ou seja, e há umas diferenças muito grandes entre o Alto Minho e a Galiza. As diferenças são enormes em relação aos usos do fogo, não é? Isto permitiu-me também procurar, a nível histórico, o que é que aconteceu, como é que evoluíram os fogos. E a nossa história, temos uma história comum, o Noroeste Ibérico tem uma história idêntica, não, é a mesma história em relação ao uso do fogo, quer em termos legislativos, ou seja, em termos de punições, sentenças, tudo isso, que se arrastou desde o tempo do Império, não? Do lado, quando apesar desta parte mais académica de investigação que foi desenvolvida no âmbito do doutorado, por outro lado tive também os projetos que têm sido partilhados no âmbito do laboratório rural com a Universidade de Vigo, não é? Principalmente com o professor Juan Picos, que era até há relativamente pouco tempo o diretor da Escola de Engenharia de Montes, creio que Engenharia Florestal, creio que se chama assim, da Universidade de Vigo, e implementamos diversos projetos onde recebemos colegas da Galiza aqui em Paredes de Coura para a utilização do fogo, mas de raiz tradicional. Isso tem-nos permitido um intercâmbio muito interessante e constatarmos que temos uma história muito, muito interessante nos usos do fogo, quer de um lado de cá, quer do lado de lá. Como, Agora, diferente. Como son, sí, como son justamente o que comentas os As semellanzas e as diferencias nas diferencias un pouquiño aí na cuestión dos usos do fogo ao norte e ao sur do Miño. É muito interessante percebermos que até um momento histórico, e isto vou dizer que desde o Neolítico, que a Galiza, e aqui eu falo noroeste ibérico, não a antiga Galécia, usávamos o fogo para tudo. Não é? O fogo até tem um caráter ainda hoje que se mantém, de certa forma, sagrado, embora atualmente, por diversas questões mais religiosas, transformou-se em algo profano e que foi integrado na própria legislação. Não é? Até o século XVI, nós vemos pelos sínodos de Mondoñedo o retirar essa componente sagrada do fogo, não é? E esses usos foram mantidos a todo o nível, ou seja, nós usávamos o fogo não só para a agricultura, mas também para a caça, para a renovação de pastos. Digamos que em todos os níveis da ocupação humana, nós usávamos o fogo, não é? E esse fogo era algo equilibrado, mantínhamos-lo. Havia mesmo um dito, digamos assim, que era cuidar o fogo. Ou seja, as pessoas tinham a preocupação de cuidar do fogo e isso era comum no Noroeste e por isso temos tanto que eu creio que há uma relação cultural deste uso do fogo por parte das populações rurais, das nossas comunidades rurais. E está muito associado ao uso, à forma da propriedade do solo. Como a propriedade do solo era essencialmente comunitária, não? Todo o trabalho que fazíamos era de equilíbrio, ou seja, nós dependíamos dos recursos. Eu quando digo nós, a população do Noroeste Ibérico dependia dos recursos, então usava o fogo de uma forma equilibrada, mantendo a presença do fogo quase constantemente. Quando passamos a uma situação que foi de privatização desses solos, porque estamos a falar no finais do século XIX, não? Meados do século XIX até finais do século XIX, a terra foi privatizada, não é? Os montes comunais, como vocês lhes chamam, montes vecinhais, foram privatizados e o que sobrou desses montes, tal como aqui no Alto Minho, e o que sobrou desses montes foi posteriormente nacionalizado, não é? Nas décadas de 40, os serviços florestais tomaram conta, tanto em Portugal como na Galiza, tomaram conta desse território. O que é que acontece? Começamos a arborizar densamente a nossa paisagem e fomos perdendo determinados usos. Os principais usos que fomos perdendo a partir do momento da privatização foi, por exemplo, o pastoreio com caprinos, com cabras, não? Porquê? Porque isso trazia problemas às propriedades privadas e mais tarde às grandes plantações de pinheiro marítimo, ou pinheiro bravo, ou pinheiro galego, como vocês lhe chamam, e então isso trazia conflitos com o Estado. Não há pastoreio sem fogo. Não existe pastoreio sem fogo no nosso território. Tem que haver fogo para a renovação dos pastos. E se nós eliminarmos o fogo, eliminamos uma parte importante da manutenção da paisagem. E isso é que traz essas grandes diferenças. O que é que acontece atualmente? Galiza tem digamos, um serviço de combate a incêndios, de extinção de incêndios, muito bom. Muito profissional, obviamente, e de rápida intervenção, com muitos recursos, e consegue extinguir praticamente os fogos à nascença, não é? Do lado português também temos um bom sistema de extinção, só que no inverno fechamos, há um pouco de fechar os olhos, não é? É um pouco isto. Temos muito fogo, que eu não lhe chamo prescrito, mas que é prescrito, atenção, é proscrito, ou seja, mudamos de vogal, não? Porque é um fogo que é perseguido, não é quadrado na lei, é o fogo pastoril. O que é que faz o pastor, o produtor de gado, o caçador, coloca o fogo em pleno período de inverno. Porque sempre o fez, é histórico, isto está em todos os manuscritos, quer de portugueses, quer da Galiza, encontramos diversos vestígios, documentação dessas práticas. E essas práticas ainda hoje se mantêm. Não é? No Alto Minho. Isto, na Galiza é completamente proibido. E foi muito. E nota-se isso a partir dos finais dos anos 90, e em particular a partir de 2006, com os grandes incêndios que atingiram a Galiza, um corte radical nesses fogos proscritos. Ok? Então, isso permitiu que desaparecessem esses fogos. No caso do Alto Minho, não é assim. Se olharmos para o território, temos muita queima pastoril, muita queima de caça, que não é extinta. Ou seja, deixamos... Por isso vocês muitas vezes veem fogo do lado português, em pleno inverno, e dizem que não apago e tal. Não, às vezes não é uma questão... Claro. Recursos temos. A ideia é mesmo de deixar arder, porque se deixarmos arder no inverno, são fogos de baixa intensidade, são fogos que são necessários e que permitem a conservação da paisagem. Podemos olhar para Castro Laboreiro, por exemplo, que é ali ao lado de Bande, não? E Entrimo, e vemos que do lado de Entrimo e Bande não há fogo, mas do lado de Castro Laboreiro temos fogo, não é? E esse fogo, como é ao longo do normalmente nós chamamos fogos de outono, inverno e primavera, mas concentram-se essencialmente no período de inverno. E no período de inverno esses fogos criam a tal paisagem mosaico e vão permitindo a conservação de habitats importantes, como são os zorzais, que vocês chamam breçais, e também o habitat de excelência, digamos assim, para o lobo ibérico e para espécies como são o corso, como são até agora mesmo o veado, que já se introduziu na área de Castro Laboreiro. Ou seja, as espécies selvagens dependem também deste fogo ancestral, não? O que é que acontece do lado da Galiza? Do lado da Galiza, como são tão eficientes a apagar, como há uma grande fiscalização também, há um, perdoem-me a expressão, um pouco a perseguição a este fogo, a vegetação vai mantendo-se, vai explodindo, porque o clima é igual ao nosso, os solos são muito parecidos com os nossos também. Então o que acontece é que a biomassa, a vegetação cresce e não há controlo sobre isso. E a paisagem vai ficando homogénea em relação a um tipo, nós chamamos de tipo de combustível, que é uma vegetação propícia, ou seja, disponível para arder. Elevadas cargas de combustível, elevadas cargas que depois, quando acontece um incêndio, ninguém o segura. E vocês têm grandes exemplos disso, que, em termos históricos, há décadas atrás, os incêndios eram mais pequenos. Porquê? Porque havia uma paisagem mais de mosaico. Mas como? Com plantações, no caso de monoculturas de eucalipto e de pinheiro bravo, e ao mesmo tempo a eliminação deste fogo, estendem-se áreas de matorral ou áreas de mato, de matogueiras, não é? Como vocês lhes chamam, muito extensas e homogéneas e com a mesma idade. Nós não temos tojos com 3 metros aqui no Alto Minho. É raro encontrar. Se encontrarmos os tojos com 3 metros é muito raro. Porquê? Porque nós queimamos muito, ou por incêndios ou por estes tipos de fogos. Vocês não. Vocês têm elevadas cargas de combustível. O que é que acontece? Dificuldade depois, num incêndio de verão, de extinguir. Non? Sí, Manuel, moitos dos ouvintes estarán un pouquiño escoitando atentamente, é moi interesante todo o que contas. Falamos un pouco de liberalizar o uso do fogo, mais con condicións, non? E tamén de atallar as ameazas, é dicir, a xente xa sabes como funcionan as mentes, non? Cando falamos de liberalizar o fogo, pensas que moita xente isto vai entender como un dalle para diante, vai para a frente e que cada un faga o que vexa? Vamos ver unha coisa. Eu vou dar un exemplo. Quando na Galiza se colocaron os pesticidas, os herbicidas, toda a gente utilizou de qualquer maneira, não? Un pouco assim, houve um início, mas no momento em que colocamos uma legislação em que só podes usar ou comprar pesticidas e herbicidas e aplicá-los de acordo com uma formação prévia, e essa lei é europeia, portanto é uma norma europeia que foi aplicada à nossa legislação galega ou portuguesa, a partir desse momento tu começas a ter regras. E aqui com o fogo é igual. Com o fogo é exatamente a mesma coisa, não é? Nós temos é que De responsabilizar a comunidade, mas antes de responsabilizá-la temos que capacitá-la e temos que entender porque é que a comunidade local necessita de fazer esse fogo. Porque, desde o ponto de vista da instituição, como eu, no meu caso, do município, muitas vezes ficamos presos à gestão de combustível, ou seja, eliminar aquele combustível para defesa da floresta contra incêndios. Ou seja, só temos uma preocupação, é eliminar uma área com muita vegetação para que um incêndio não progrida, não se propague nessa zona e que traga problemas para uma aldeia ou para um povoamento de florestal. Mas existem outras necessidades e as comunidades locais têm necessidades, não? A apicultura é uma necessidade e necessita de fogo. Mas necessita de um novo tipo de fogo. O pastoreio, seja ele de bovinos ou de cabras, ou de cavalos, tem fogos diferentes, épocas de fogo diferentes. E a caça tem uma época própria para fogo e também uma forma de fazermos fogo diferente. Não se queima Eu vou dar um exemplo. A caça é um exemplo muito curioso, porque não se queima. Podemos trabalhar 10 hectares de uma paisagem, imaginando. Mas não vamos queimar esses 10 hectares de uma só vez. A queima de caça, no caso do coelho, é por exemplo, por pequenas manchas que se fazem muito pequenas. Estamos a falar de manchas à volta de 1000 metros quadrados. Porque o coelho precisa de pasto renovado, mas precisa de abrigo. Então tem que fugir para as zonas de onde tem ainda vegetação. Então não podemos queimar tudo. Isto eram queimas que se faziam no passado, estas queimas eram o que se fazia no passado e mantinham a paisagem. Nós fomos eliminando tudo isso. E muitas vezes o nosso fogo institucional, por vezes, apenas é controlado, mas de resto não responde às necessidades e elimina completamente como se fosse um incêndio. Isso não pode acontecer, não é? O que temos é que ir respondendo e cuidando da paisagem com o fogo, como se fazia, reproduzindo os fogos do passado. Uhum. Este é muito complexo para uma sociedade atual, galega, como portuguesa, que está mais urbanizada e muito afastada do meio rural. O meio rural pode estar ali ao lado, o espaço rural está ali ao lado, a aldeia está ali ao lado, mas ela não vai lá. A não ser para fazer senderismo, não? Ou seja, é quase uma reserva de índios, perdoem a expressão, mas não pode ser assim. O mundo rural necessita de políticas que nasçam do meio rural e não ao contrário. E muitas vezes o que acontece é que saem dos grandes centros urbanos políticas e medidas completamente desenraizadas daquilo que é o cuidado do espaço rural. E o fogo no espaço rural sempre teve. Basta falarmos com colegas de arqueologia, ou colegas de antropologia ou etnografia, e o fogo na Galiza e no noroeste, ou melhor, no noroeste ibérico, era algo com uma grande representatividade cultural, não é? Claro, a cuestión, Manuel, é justamente iso, cando cada vez hai maior envellecemento da poboación, cada vez hai pois máis aldeas vacías, cada vez digamos que hai esa menor eficiencia na xestión do monte, ese abandono do rural, do medio. Como facemos para empoderar unhas comunidades que cada vez van a menos? Quer dicir, que podían estar xestionando o propio monte, que podían estar facendo esas queimas controladas, seguramente supervisadas por técnicos, podían estar un pouco, pois, eso, tendo en conta que a cuestión dos fogos é o ano inteiro, que hai que estar aí pendentes do que vén, non simplemente xullo e agosto ou estes meses máis fortes de calor. Como facer para que esa comunidade xestione algo cando a comunidade está en retirada, cada vez hai menos xente no rural? Porque temos que buscar aqueles que ainda vivem, trabalham e dependem desse espaço rural. O problema é que continuamos a pressioná-los, quer na agricultura, quer com políticas agrícolas ou pecuárias, não? Quer no uso do fogo. O uso do fogo é uma ferramenta, temos que entender é isso. Nós vimos isso, creio que foi ano passado, com a lei que saiu, a lei do Estado espanhol, que proibia as queimas de amontoados. Proibia. E dizia que era necessário optarem os agricultores por trituradores, biotrituradores. Mas alguém fez as contas de quanto custa isto e as emissões de gases de efeito estufa que utilizamos com os biotrituradores. Porque é preciso um trator e é preciso o biotriturador a trabalhar a diesel. E isso quantas emissões tem? E quantas horas temos ali para eliminar aquilo que eliminamos numa pequena queima de amontoados, por exemplo? E as emissões são diferentes. Há também questões que se prendem com a forma como hoje fazemos o fogo. No passado, todo o fogo era utilizado, todo aquilo que era resultado do fogo, das queimas de amontoados, a prática era completamente diferente. Porquê? Porque não se queimava para libertar-nos de combustível. Queimávamos para, digamos, produzir fertilizante para colocarmos nos solos. E essa prática era completamente diferente do que fazemos hoje. Porque é de baixo risco, a do passado era de muito baixo risco de incêndio e as emissões é quase zero. Eu posso dizer isto porque tenho andado a praticá-las, que eu não sei como, eu creio que em Espanha, na Galiza, lhes chamam formigueiros. Os antigos, aqui em Paredes de Coura chamam-lhe forneiros. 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 Eu creio que a palavra mais correta da Galiza seria forneiros também. Forneiros. Não, em Espanha chamam-lhe hormigueros. Então o que é? É juntar... eu não sei como se diz em galego, mas em português é folhagem, não? É o hojarasca. É o mesmo, é a follaxe. Folhagem. É juntar a folhagem mais pequenos ramos que não são aproveitados para a lenha e material verde a cobrir e depois terra por cima. Deixa-se uma pequena boca e pegava-se-lhe fogo. E isso durava dias. Era capaz de estar entre 3 a 5 dias em combustão lenta, que hoje lhe chamamos como biochar. Agora é na moda biochar, não? Então, ou seja, isso permitia incorporar matéria fertilizante de muito valor aos solos e reparem bem, o mais interessante é que se fizermos um estudo do solo galego, temos sempre acumulação de cinzas. E para fazermos solo, um solo de 15 centímetros necessita mais ou menos um solo de, quando digo solo com matéria orgânica, claro, necessita mais ou menos de 500 anos para termos aquela terra negra, não? 500 anos. Há solos na Galiza com mais de 2 metros desta terra. Quantos anos não foram necessários ter estas práticas de introduzir matéria orgânica ao solo, fazer queimas, para conseguirmos, foram milhares de anos para produzirmos esses solos. E hoje desvalorizamos. E estas práticas hoje nas comunidades locais ainda se mantêm, substituídas por outras, obviamente, foram pouco a pouco foram sendo substituídas, mas temos gente que ainda trabalha nos territórios. A Galiza é muito rural, a Galiza é muito produtora e de pequenos proprietários, não são claro, latifundiários. Moi minifundista. Mas é isso que mantém a paisagem galega. Porque é que os turistas, quer do território espanhol, quer do estrangeiro, vêm à Galiza ou ao Noroeste Ibérico? Vêm pelas nossas paisagens, pelo nosso verde, pelos nossos campos fechados, não? Pelo nosso campo bocage, pela nossa paisagem, pelos pequenos bosques de carvalhos. Mas vêm porquê? Porque há quem o mantenha ainda. Então, se há alguém que os mantém, nós temos que valorizar essas pessoas. E não persegui-las, não perseguir as suas práticas. Pelo contrário, capacitá-las, dar-lhes apoio para que essas práticas se mantenham e venha mais valor à paisagem. Mas essa paisagem tem um valor e tem que ser pago. E tem que ser pago a quem a cuida. Uh -huh. Isto non está a acontecer. Non. Uh -huh. E como pode estes usos clásicos adaptados ao mundo actual, Manuel, como poden axudar tamén a combater estes mega incendios que cada vez son máis tremendos no noroeste peninsular? É assim, eu sinceramente, quando começamos a conversa, eu disse que os incêndios florestais não eram um problema, são a consequência. E é uma consequência que é agravada pelas alterações climáticas. Mas temos que ter a noção que nós estamos a passar um quadro de alterações climáticas, mas não é a primeira vez que isto acontece. Nós tivemos várias alterações climáticas ao longo da humanidade, não é? E então, fomos-nos adaptando. Mais esta, Manuel, concordarás comigo en que é a maior a nivel de ser provocada por nós. E as anteriores também. As anteriores também, sim, a pequena idade do gelo, por exemplo, na Europa, que nos afetou bastante, teve consequências pelo grande impacto que o ser humano teve também, não? E foi o boom, digamos, da população humana na Europa, a destruição de grandes florestas, a agricultura intensiva, uma agricultura intensiva que não é igual à de hoje, não é? Já. Mas foi desarborizada, não é? Nós temos que pensar que isto não é a primeira vez que nos acontece e que temos que nos adaptar. Agora, que esta tem um impacto muito maior, tem, por várias razões, pelas emissões que nós produzimos, por uma parte, e por outra parte a ocupação e o abandono de práticas também. Há também uma componente que é o abandono de práticas tradicionais, que mantiveram, digamos, o equilíbrio, e, por outra parte, a população humana que aumentou imenso e os recursos não dá para tudo, não é? Quer dizer, os recursos até dariam se fôssemos mais conscientes da sustentabilidade desses recursos e fizéssemos o mesmo que fazíamos no passado, ainda que modernizando, não é? Temos que ter essa... Não podemos especular o solo, não podemos responder a uma demanda apenas económica do mercado, não é? Que é isso que está a acontecer. Nós abandonamos práticas tradicionais e substituímos por práticas intensivistas, precisamente para dar respostas ao mercado. Mas se nós pensarmos que os nossos produtos dependem dessa sustentabilidade dos recursos, e se esses produtos tiverem mais valor também, e porque têm muito mais valor se forem com práticas tradicionais, obviamente que podemos ter aqui um valor adicional para a manutenção e sustentabilidade dos recursos. E nós não temos de estar... A pequena agricultura não pode competir com a grande agricultura, com os latifúndios. Não podemos competir com os alemães, não podemos competir com os franceses. Eles sempre tiveram, eles sempre foram, tiveram... Nós não, vamos falar assim, a Galiza e o Norte e Portugal, essencialmente esta franja litoral, digamos assim, dependeu sempre dos cereais vindos de outras regiões. No caso de Galiza e Portugal, na Idade Média, dependíamos de Castela e Leão, e depois mais tarde da região mais a sul da peninsular, dos grandes latifúndios, onde estavam os grandes campos de cereais. Nós não tínhamos essa produtividade, mas tínhamos outros produtos. Mas abandonamos os outros produtos. Por exemplo, hoje que vemos na Galiza ou em Portugal de grandes rebanhos de cabras e da transumância. Não temos. Não fazemos transumância. Não é? E esse equilíbrio dessa agricultura itinerante, quase itinerante, ou muito rotacional, mantinha os recursos. E hoje abandonámos-la. Nós abandonámos-la à questão de décadas. Não? Porquê? Porque é mais fácil, daquilo que eu queria dizer, é mais fácil hoje irmos a uma tenda e comprarmos os fertilizantes, os adubos, que fazemos nós. Não? É mais fácil substituirmos, procurarmos o gado bovino do que andarmos com os caprinos. Contudo, depois importamos os caprinos à Irlanda e à Nova Zelândia. É estranho isto, podendo nós produzir. Mas há que valorizar as comunidades rurais, sobretudo, e esse traballo rural. Como pasamos da teoría á práctica, Manuel? Isto é empoderamento das comunidades rurais a través de moitísima formación, de moitísimo traballo de campo, e pedirlle tamén moitas máis cousas das que está facendo a administración? Eu diría máis por aí. Nós não podemos replicar políticas da União Europeia, de Bruxelas, que são muito bem-sucedidas nos países Deles, digamos, deles, nos países que realmente têm uma agricultura mais intensiva, muito produtiva, que é o caso da França, Itália, Alemanha, e queremos fazer o mesmo aqui. Os nossos solos são diferentes. Os nossos solos são diferentes, o nosso clima é diferente, e a única forma de mantermos uma paisagem mais resiliente ao fogo, mais resiliente às alterações climáticas e aos riscos derivados, porque o fogo é um risco derivado também, é mantendo as práticas tradicionais, ainda que modernizadas, não é? Nós não podemos é desvalorizar ou abandonar as nossas práticas. Isso é... Vocês aí podem ver perfeitamente. Onde é que vocês na Galiza têm os grandes incêndios? Pois sempre cara ao interior, non? Cara ás zonas máis despoboadas. Claro. E por qué? E nas zonas onde hai máis eucalipto tamén na costa tamén nos hai. A questão de onde temos maior abandono, não? É precisamente nas zonas de Ourense, onde o abandono das práticas, não é o facto de termos menos população, porque há 100 anos ou 200 anos atrás teríamos menos gente que temos hoje, provavelmente, não sei. Se calhar não, No. Se calhar até teríamos máis. Ourense, Galicia era a rexión máis poboada do estado e Ourense era unha provincia con 400, 500.000 habitantes. O noroeste ibérico era todo muito povoado, Sí. não é? E a perda de práticas, leva-nos à perda da paisagem. Esse é o problema, ok? E então, isso tem, principalmente uma paisagem que é humanizada. Podemos ficar muito contentes em vermos o asilvestramento. Dizemos, ah, que maravilha, o asilvestramento, agora já temos urso, agora já temos mais lobo. Isto é muito bonito, mas isso tem um problema grave. É que alguém teve que sair. E aqui quem saiu foi o ser humano, que esteve aqui desde o Neolítico, pelo menos. Mudando, transformando a paisagem gradualmente. E nós não podemos criar impondo regras mercantilísticas, ou digamos assim, regras que vão ao encontro do mercado para o noroeste ibérico, considerando a nossa realidade. Nunca fomos capazes, é preciso ver a história dos nossos países para perceber que nunca fomos autossuficientes na agricultura, não é? Nunca fomos, nós importávamos, principalmente a nível, quando falo disto, falo dos cereais, não? Dos cereais. Pois claro, com os descobrimentos, com a colonização, nós conseguimos trazer batata, feijão, milho, não é? Mas na realidade, até aí, o que foi muito bem sucedido aqui no Noroeste Ibérico foi o milho, porque é muito idêntico, adaptou-se, foi uma planta que se adaptou perfeitamente por causa da umidade, da altitude, dos solos relativamente pobres, não é? Que tínhamos nas zonas mais de montanha. Mas foi realmente o que nos deu uma paisagem nos últimos séculos, digamos assim, que nos transformou, não é? E que hoje se mantém. E isto temos que olhar bem com atenção para o que estamos a fazer ao nosso território. Uhum. E então parte a nível da administração pública, não? Ou seja, das políticas governamentais de cada país, não olharmos para o país como um todo igual. Porque Portugal não é igual o norte com o sul, não é. Nem no regime de propriedade, nem no clima, estamos a ver, não? Nem no clima, nem no tipo de solos. E então, quando olhamos para o regime de propriedade, temos que perceber que é preferível termos, vou dar um exemplo, termos 10 pastores com 100 cabras, do que ter um pastor com 1000. Porque um pastor com 1000 só vai trabalhar numa determinada área, claro. Que é o que acontece no Alentejo. Porquê? Porque lá a propriedade permite o fazer, mas aqui não. Então nós temos aqui que incentivar e criar uma dinâmica que permita abastecer o mercado local, em vez de estarmos a olhar tanto para o mercado internacional que não somos capazes de concorrer, mas virarmos para dentro e oferecermos aquilo que nós temos de mais qualidade aos nossos, como fizemos no passado. Uhum. Como fizemos no passado, não temos que reinventar a roda. E unha máis, Manuel. Como facer a nivel eurorrexional tamén na cuestión dos fogos, na cuestión do lume, como deberíamos articular, como se debería facer as cousas a nivel de xestión? É dicir, tú ves necesario un ente eurorrexional tamén que aborde a cuestión dos fogos a un e outro lado? É dicir, é normal que cheguen moitas veces os bombeiros á raia e que se teñan que dar a volta, ou é normal que pastos que están comunicados pois se corten por unha fronteira política? Na miña opinión, não. Não, eu, na minha opinião, não creio que não devemos cortar, é o que estou a dizer, por uma questão de fronteira. Mas também temos conseguido isso. Tem havido uma boa relação. Neste momento, creio que através de um protocolo entre a Galiza e Portugal que já nos permite atuar a 25 km da fronteira, ou seja, os bombeiros portugueses podem entrar quando falamos de incêndios, mas eu falo antes disso, porque o mais importante era utilizar o fogo e empoderar as comunidades locais a poderem utilizar esse fogo de forma regrada, e isso talvez através de uma escola, porque nós ainda mantemos, não é? E eu posso dar o exemplo, o Laboratório Rural em Paredes de Coura, ou melhor, o município de Paredes de Coura desenvolve desde 2017 diversos eventos relacionados com o uso do fogo, não é? Principalmente o Trex. Trex é um grande evento internacional da The Nature Conservancy, ou seja, é um projeto até americano e que tem sido desenvolvido aqui na Europa e a partir de Paredes de Coura, que é uma capacitação. Neste momento estamos a trabalhar mais com a capacitação dos técnicos das instituições da Europa no uso do fogo tradicional. Começamos com o fogo prescrito, mais, digamos, eu digo que o fogo prescrito é jogar às quatro linhas, ou seja, não pode sair daquelas quatro linhas que tem que ficar, tipo, muito regrado, com as regras todas americanas, não é? E desde 2021, 22, não, perdão, desde 2023, foi mesmo, mudamos para fogo tradicional. Para quê? Para reproduzirmos aquilo que eram os nossos fogos do passado e valorizarmos o nosso fogo. O nosso fogo indígena, podemos chamar o nosso fogo indígena, porque é indígena ou nativo da nossa região, não? Do Noroeste Ibérico. E tem tido muito sucesso, já vamos na terceira edição, digamos assim, desse evento, e isso permite-nos a capacitação entre a Galiza e Portugal. Atenção, o primeiro trabalho que se fez foi em cooperação com a Xunta, aqui em Paredes de Coura, que foi através do Indie Fire, e com um projeto com a Universidade de Vigo, que é foi o Firepoctep, e isso permitiu-nos desenvolver uma ação em que agentes rurais da Xunta da Galiza vieram partilhar conhecimento connosco sobre como podemos fazer o uso do fogo. E queimamos de noite, que na Galiza não se queima de noite, e nós queimamos de noite, queimamos baixo povoamento, em povoamento de Pinheiro Bravo, por baixo. E em Portugal, para terem uma noção, em Portugal, esta queima em povoamento de Pinheiro Bravo está, o primeiro decreto-lei que temos é de 1751, com as regras todas, não é? Com as regras todas, ou seja, como tínhamos que fazer esse fogo, a Galiza não o faz. E quando pode fazer? Se nós o fazemos, também a Galiza pode fazer, não? E o facto de queimarmos de noite é algo que, para mim, é o mais interessante, ou de madrugada, porque é aquilo que os nossos pastores fazem ainda hoje. Eu posso dizer que nós estávamos a queimar, no último evento que fizemos, que foi no Woman Tracks, que era mais dedicado ao empoderamento da mulher no uso do fogo. Também há uma grande relação dos noroeste ibérico, a mulher no uso do fogo, não é? Neste uso do fogo, a renovação de pastos, principalmente nas zonas de montanha, ali da zona de Castro Laboreiro, ainda hoje é prática, a mulher é que assume uma determinada responsabilidade nesse uso do fogo, e aqui foi juntar técnicas de todo o mundo. Tivemos, posso-vos dizer, tivemos cerca de 30 países representados, não é? É muita gente de todos os continentes. E para empoderar esse uso do fogo tradicional, não? Manuel, fáltame, bueno, poderíamos estar falando horas, é interesantísimo todo o que nos contas. Evidentemente a cuestión do eucalipto é unha cuestión aparte, dá para un episodio inteiro. Que facemos? Encaixa en algo do que nos estás dicindo nesas queimas controladas a cuestión do eucalipto, onde a metemos, onde encaixa? Bem, vamos lá ver, o eucalipto em Portugal nós temos, dentro do âmbito daquilo que é queima controlada, ou que for, eu não gosto de chamar-lhe queima controlada, porque nós podemos controlar, mas ela não ser prescrita, ou seja, não estarem, não cumprir requisitos. Nós não queremos é que ele fuja das quatro linhas do fogo, não é? Daquilo que são as ancoragens, os anclaches, como vocês dizem na Galiza. E, portanto, eu não lhe chamo tanto controlado, eu prefiro chamar-lhe fogo prescrito, porque cumpre condições como técnicos, nós somos semelhantes a um médico, passamos uma receita médica para uma paisagem, não? Ou seja, uma prescrição para uma determinada paisagem que precisa ser tratada. No caso do eucalipto, nós temos prescrição para usar o fogo no eucalipto, mas não tem sido muito rentável neste momento, não é? Isto também temos que olhar para a nossa paisagem da Galiza e daqui do norte de Portugal e as explorações que temos. Quando é a exploração de eucalipto, digamos, das empresas, está bastante limpa por baixo, está ordenada. O problema que temos é naquilo que foram os eucaliptais que foram plantados por pequenos proprietários como fonte de receita, não é? Direta, temos que olhar também para isso, e uma forma de ocupar um espaço que está, senão ficaria ao abandono, contudo ficou ao abandono igual. Isto porque as nossas paisagens são difíceis de trabalhar também. Aquilo que eu vejo na nossa paisagem, no nosso território, é que o eucaliptal está muito associado aos incêndios florestais, não? É uma paisagem que resulta muitas vezes a ocupação do eucalipto vem derivada de incêndios florestais. Ou seja, ele tem um caráter invasor, é verdade, mas eu acho que o vetor de propagação do eucalipto é o homem, essencialmente. E é o pequeno proprietário. Ou seja, é capaz de cortar uma zona de carvalhos ou de pinheiro e plantar eucalipto porque lhe dá mais dinheiro. Só que o problema é o problema do costume. Hoje a pessoa fez isso, tem se calhar 70 anos ou 65 anos, e quando vai para fazer o corte já tem mais idade, porque faremos isto em 12 anos, imaginando, e então já não está cá, não é? Ou então estão os filhos, mas os filhos já nem sabem da propriedade e não estão para ir lá. E isso é o que está a acontecer. A mim dá-me um pouco de pena quando olho para a faixa costeira do nosso território. Quando digo nosso, digo da Galiza, aqui, também aqui o Alto Minho, não? Ou o norte de Portugal, é tudo eucalipto, essencialmente eucalipto. Mas é muito curioso vermos que isto são os dados que temos. Eu posso dizer que os dados que temos no caso do Alto Minho, é onde mantemos o fogo pastoril, onde mantemos aqueles pequenos fogos de inverno, é onde temos maior biodiversidade, e onde temos uma paisagem mosaico, e onde temos uma maior riqueza. Por isso é que, enquanto onde temos os grandes incêndios florestais, é onde temos o eucalipto, não é? Tem tudo a ver com o abandono de práticas e, neste caso, de práticas tradicionais, não? Temos que olhar para o nosso território e tentar convertê-lo, dizendo-lhe valor que não seja só pasta de papel. Vocês têm um problema grave neste momento, bastante polémico, com a maior ocupação de eucalipto, maior pressão do eucalipto sobre um território que já está que não precisa mais de eucalipto, provavelmente. Precisa de que se valorizem as práticas locais, não? E isso só através de políticas que venham a adicionar valor e valorizar quem ainda sobrevive, digamos assim, no espaço rural. Esse é o grande desafio que nós temos. É como é que nós podemos, tem que ser um esforço político, não é da comunidade, não é? A comunidade já luta por sobreviver num território, mas tem que haver um esforço político de reconhecimento, uma coragem de reconhecimento das comunidades locais que ainda hoje estão no território. Não podemos abandonar as nossas aldeias, temos que arranjar políticas que promovam a fixação da população local. E principalmente que promovam a fixação de práticas locais, práticas tradicionais. Porque eu não posso ter nómadas digitais a ocupar as aldeias pensando que eles vão alterar a minha paisagem. Podem servir para uma coisa, que não se abandonem os recursos, os serviços públicos que precisamos, que não se fechem hospitais, que não se fechem tribunais, que não se fechem notários, não? Aqueles serviços de proximidade que são necessários a qualquer comunidade, não é? E isso é o que está a acontecer, infelizmente, é que vemos a fecharem e vamos sendo empurrados para as pequenas ilhas urbanas, não é? E vão desaparecendo todo aquilo que eram os pequenos centros urbanos e vão ficando cada vez mais despovoados também. Então temos que pensar o contrário, fazer o que fizemos no passado, não é? Pois. No passado, se te lembras, Germano, perdão, para fechar, se lembras, Germano, que no passado os nossos reis financiavam, digamos, pagávamos menos impostos daqueles que ficavam nas zonas mais marginais do território, fora dos centros urbanos, não é? Nos limites, nas fronteiras, não é? Isentávamos de serviço militar obrigatório. Ou seja, havia uma série de incentivos para fixar a população no passado. E o que é que fizemos, o que fazemos hoje? Ao contrário, não é? Toda a gente paga os mesmos impostos, mesmo que viva numa aldeia abandonada de Ourense, paga o mesmo imposto que vivo. Mas não tem um hospital de proximidade, não tem uma escola de proximidade, não tem cultura de proximidade, serviços culturais, quando digo cultura é serviços culturais. E isso é que está errado. Assim como tentarmos eliminar práticas que são locais, que são nossas, e temos que as valorizar. Isto é como o vinho do Ribeiro, não é? Ou o valorizas ou o abandonas. E as práticas tradicionais, como o fogo, ou as valorizas, e para valorizar tens que reconhecê-la. E tens que ter intimidade. Quando não há intimidade, desconfiamos ou então viramos costas, não é? É como, e o fogo é igual. Pois non podemos, está claro, non podemos virar a costa a unha cuestión tan importante, tan fulcral, tan fundamental. Un placer, Manuel de Oliveira, do Laboratorio Rural e Gabinete Técnico Forestal de Paredes de Coura, habitual colaborador tamén con moitas investigacións aquí do lado galego. Unha maravilla oír falar de usos do solo e de xestión, de analizar críticamente a cuestión dos fogos desde unha perspectiva moi interesante. Foi un placer aprender e conversar contigo. Obrigadísimo. O prazer foi meu e agradeço o convite e estarei sempre de portas abertas e aguardo-vos por aquí. Claro que sí. Até a próxima, Manuel. Ben, e despois de escoitarmos estes minutos fenomenais de radio con Emmanuel de Oliveira, falando aí de novos usos e xestión do monte, o pastoreo, as queimas controladas, o apoio científico tamén, e as necesidades de facerlle ver estas políticas fundamentais á administración. Estamos xa tamén coa segunda parte do programa, a entrevista que lle puidemos realizar a Davide de Manzaneda, bombeiro forestal, exalcalde de Manzaneda, tamén activo parlamentario galego durante anos, que leva anos, como digo, facendo moito traballo, bo coñecedor dos lumes e da política que o rodea ano tras ano, esa problemática dos lumes, enfocado desde a perspectiva de Davide, que nos escoita xa en Manzaneda. Vamos con el. Ben, estamos aquí falando hoxe de lumes, falando da cuestión forestal a norte e a sur do Miño. Estamos con Davide Manzaneda, bombeiro forestal con moitísima experiencia, tamén exalcalde do seu concello de Manzaneda durante 8 anos. Pillámolo xusto agora en pleno traballo. Moi boas, Davide. Hola, que tal? Moi boa tarde, como estás, Germán? Graciñas por nos atender e por querer falar hoxe dunha cuestión tan controvertida como son os lumes. Cóntanos un pouquiño como é a túa traxectoria, como é a túa vinculación co monte e coa cuestión forestal. Bueno, pois mira, primeiro nada, darvos Grazas a vós por contar comigo e grazas tamén polo traballo que facedes, que non é doado hoxe moitas veces nos medios que dispomos, tanto de radio como de prensa e tal, pois que alguén intente afondar e ser crítico moitas veces coa situación real que temos na Galiza, que temos no país, do que está a pasar con lumes. Entón, obrigado por iso. Nada. A miña vinculación vén de sempre. Eu, bueno, son nado aquí en Manzaneda, levo aquí 46 anos. E bueno, de pequeno, pois unha casa humilde, con algo de gando, con algo de horta, unhas leiriñas e tal. E bueno, vivíamos nun pobo vivo, con moita xente, con un pobo cuidado, con un pobo productivo, un pobo que reivindicaba o seu territorio, etcétera, etcétera, e todo iso, pois agora desapareceu. Desapareceu, non sei se por mor, non sei se, non, o sea, é por mor das políticas que se están aplicando, xa non só a nivel galego, a nivel autonómico, a nivel país de galego, senón tamén pois xa desde as altas esferas. Penso que o capital non lle interesa que o monte se traballe, que o monte viva a xente del, senón o que queren, pois penso que é baleirar todo. Que non haxa xente que reivindique, que non haxa xente que protexe o territorio. E baleiralo para qué? Pois para estes macroproxectos que temos, chámelle de eucalipto, de piñeiro, de eólicos, de macrocelulosas, mira o que está a pasar ahora en Altri tamén. Eu penso que o sistema vai orientado pa aí, non hai políticas nin políticos valentes que lle fagan, que fagan de muro de contención a todo isto, e ao final, pois, atopámonos con casas baleiras, con monte cheo de monte, e que ao final, pois, arde por interés de moitos, tanto de o propio sistema, non, de incendios que temos, de contratas, de helicópteros, de todo, e tamén destas empresas que teñen un plan B. Cando se baleira un territorio non hai quen protexa o monte, e aí pois veñen as grandes empresas, poñer piñeiros, poñer eucaliptos, e así. Uh -huh. Sí, estáslle dando xa un pouco a perspectiva e a nivel amplio de como está unha problemática que engloba moitas outras. Comentas a cuestión da despoboación, non sei se máis ou menos tes os datos da xente que tiña Manzaneda cando tú naciche, 70, 80, a como está hoxe. Mira, de cando nacín non, pero mira, fai 100 anos en Manzaneda pasaba dos 3.000 habitantes. Para que te fagas unha idea, cando eu nacín no colexio, fai 46 anos, no CEIP éramos uns 200, 250 nenos e nenas. Hoxe no CEIP, pois non chegan a 30, e no concello, 100 anos despois, non, somos uns 800, pouco máis arriba, pouco máis abaixo. Entón, pois, bueno, pasamos de ter toda a serra chea de rabaños que desbrozaban, que producían riqueza, tanto ecolóxica como económica, e agora mesmo isto, entramos nun sistema cíclico que cada 4 ou 5 anos van 7 ou 8 mil hectáreas na nosa serra que marchan con todo. Sin que se faga ningún tipo de reflexión, sin que se faga ningún tipo de actuación, sin que se adopte ningunha medida nin canles pa que xente nova se poida incorporar, non usurpando esas terras, pero sí poñéndose a producir. Non sei, eu penso que é desgana, desleixo, e tamén un pouco se cadra coñecer a realidade do país que temos. Os políticos que temos, se cuadra con boa ou con mala intención, moitas veces non veñen ás vilas, non veñen aos pobos a mirar o que está a acontecer, as dificultades que ten a xente que vive nel. Xa non só no monte, tamén nos servicios que nos están a quitar. Aquí, cando temos un pediatra 2 horas á semana, e aquí cando che vén o médico 3 días á semana, cando che abre o banco 2 días á semana, cando antes tiñas todos esos servizos, o que estás dicindo á xente vai tindo. Ou xente que está interesada en vir, pode dicir, hostia, pois pa aí igual non me vou, porque ao final non teño todos os servizos que eu quixera, non podo vivir con normalidade como pode vivir noutro sitio. E unha vez que pos trabas, entendo que xa é difícil emprender unha actividade económica, pois nunha vila de montaña, se encima lle pos trabas á xente, xa é que non veña, é que a que hai acaba marchando. Uh -huh. Sí, para os que nos estén a ouvir non saiban un pouquiño da ubicación, recordarlles que efectivamente Manzaneda dá nome un pouco á estación invernal máis famosa de toda Galiza e é un dos concellos. De serra, con moito terreno para pasto, con moitísima amplitude, digamos, en comparativa con outros concellos galegos moito máis pequenos, concellos ribeiraos, concellos con moito máis minifundio. Nada, pois un pouquiño gustaríanos que nos dixeras tamén desde a túa perspectiva como bombeiro forestal como se estaban facendo as cousas en 2002 cando empezache e como se están a levar a cabo hoxe en día, é dicir, esas tarefas de prevención, esas tarefas de extinción, que problemáticas tendes aí no día a día? Bueno, eu lembro cando empecé no ano 2002, e estes datos están aí, o sea, que non é algo que me estou inventando. Pois, máis ou menos, sobre esa época, estamos a falar que aquí na Galiza pois estábamos nunha media dunhos 10.000 lumes ao ano. 10.000 lumes onde, bueno, o servicio daquela era precario, eu non acordei esa época, pero si no 95, 96, as miñas compañeiras estaban a traballar 3 meses do verán pagando o seu propio seguro, etc. Non? Despois o servicio, bueno, pasou a ser público, e solo traballabas eses 3 meses ao ano, o sea, non había tanta prevención, etc. Que pasa? Hoxe en día temos moito menos lumes, moitísimo menos. Estamos a falar dunhos 2000 lumes. Temos moito menos lumes, pero que pasa? Que moito máis graves, máis. Claro. Claro, porque nos anos 90 estaba todo traballado, estaba todo ben xestionado. Os propios pastores na serra, na primavera, facían queimas controladas cos veciños, de hectáreas alí, de alí, para xenerar pasto, etcétera, etcétera. Hoxe, bueno, con figuras de protección como a Rede Natura, aquí temos o 97% do concello está en Rede Natura, xa non che deixan facer ese tipo de actuacións. Entón, se non hai ningún tipo de compensación por outra beira, esta xente está limitando moito, porque se cada vez hai menos actividade gandeira, hai menos carga de gando no monte, e aínda por riba non lle fas un desbroce, non lle fas unha queima, etcétera, etcétera. Despois, cando ven un lume, que non é esta xente, se cadra ven un lume dunha cabicha nunha estrada, pois o que pasa é que nos atopamos con 7, 8 mil hectáreas. E o sistema que temos hoxe de extinción de incendios, é verdade que está moito máis profesionalizado. Daquela había xente moi traballadora, había xente que daba todo, pero es que cada día faltaba ese tipo de formación, sobre todo para os lumes cos que nos atopamos hoxe. Eu lémbrome cando foi na época do bipartito, pois por fin empezamos a ter vehículos como Deus manda para andar polo monte, empezamos a ter EPIs en condicións, pero bueno, foi gracias a ese cambio de políticas, cambios que hoxe siguen mantendo, non volvemos para atrás, pero sí que mudou o xeito de apagar o lume. Antes íbamos a apagar o lume ao monte, e ahora na mitad das ocasións o que facemos é esperar lume nos paus para que non ardan. Lumes interfases, esta generación, mudaron as condicións climáticas moitísimo. E que pasa? Pois que non somos bombeiros forestais, moitas veces non estamos o suficientemente preparados para apagar unha casa, para protexer unha poboación, etcétera, etcétera. E bueno, estamos falando dun país con, creo que son uns 30.000 núcleos de poboación que temos na Galiza. Entón, protexer todo iso, por moito que reforcen o servizo no verán, pois é moi difícil, é moi complicado, moitas veces nos sentimos impotentes. Fai 2 anos, cando foi aquí no Barco de Valdeorras, os lumes que houbo aquí, arrasaron 15.000 hectáreas, pasou o mismo no Courel, pasou o mismo no Invernadoiro, non apareceu nos medios porque non arderon casas, pero estamos falando dun parque natural, onde se queimou máis do 50%, nos vimos impotentes. Non, como actuamos? Non había capacidade de extinción que temos nós, non dá para pagar iso. Dicen, no, entón que facemos? Metemos máis medios? Eu creo que non. O que temos é que poñer a producir un pouco a faixa de protección que temos arredor, de alugar esas fincas ou regalalas para quen as queira traballar, polo menos cos pobos e os bens materiais da xente e as persoas que estén protexidas. E despois, a partir de aí, bueno, pois xa facer unha reflexión, facer unhas políticas xa orientadas a que o noso monte produza para a xente que o habita, non para as grandes empresas que é o que está a pasar. Moitos bombeiros, David, dos que podemos falar con eles e coñecemos moita xente das brigadas, tú comentabas deses 3 meses dos anos 90, hoxe pasouse casi todo o mundo está a 6 meses, e hai unha expectativa para moita xente tamén de poder acadar eses 9 meses, non? Aí pola Xunta. Digamos que hai dúas versións, non? Os brigadas que son propiamente da Xunta e despois as brigadas municipais. Sí, A solución, no, o que che pregunto, David, a solución non sería un pouco tamén en canto á prevención? Xa sei o que me estás dicindo e seguro que están a entender os ouvintes, non? A cuestión de que o monte está cada vez máis desatendido, pero digo, a nivel de prevención non debería estar todo o mundo contratado mínimo eses 12 meses, todo o ano? Sí, claro. Primeiro que o servicio de extinción de incendios tiña que estar todo centralizado na administración pública, non? Uh -huh. Porque agora, bueno, empeza a campaña de verán, efectivamente entran as compañeras de 7 meses que van a estar este ano, pero bueno, tamén entran nunhas condicións que xa non son iguais ás nosas, tanto en horarios como en turnos, etcétera. Xa hai, pois bueno, hai unha comparándonos, pois eles xa salen perxudicados en ese momento. Pero despois atopámonos empresas de helicópteros, base de helicópteros que teñen empresas privadas. Despois atopámonos con brigadas de concellos. Despois atopámonos coa Operación Centinela, que son estes militares que veñen vixiar os nosos montes sin ningún tipo de formación ni nada, e que lle cobran á Xunta preto de 700.000 euros, que con eso se facían moitas brigadas de todo o ano propias do servicio. Despois atopámonos ca UME. Entón, bueno, tanto a modo de comunicación, a modo de traballar e todo, aí xa perdemos moito. So que é o sistema de prevención e extinción de incendios da propia Xunta de Galiza estuvera centralizado, aí xa vamos a aforrar moitos problemas. Temos que traballar todos igual, temos que ter todas as mismas condicións laborais, temos que ter todos a mesma carga de traballo, etcétera, etcétera. Hai moito traballo para facer no monte, dende desbroces, desde cortalumes, as pistas dos pobos, as faixas de protección, non se están a facer. A veces, pois, estamos no medio do monte podando uns pinos que son para unha empresa, vale que ese monte pode estar conveniado coa Xunta, pero despois vas a un pobo a apagar un lume e resulta que os camiños por os que teñen que pasar a motobombas os coches de brigada están pechados e non pasan. E aí xa estás tamén pois desprotexendo a xente que está habitando ese lugar. Entón, o sistema non é que lle haya que dar unha volta, isto levámoslo falado eu tamén na miña época que estuve en Compostela, moito turrei do tema este, non se dá cambiado. Non sei, o tema, os compañeros e compañeiras dos concellos fan un traballo igual co noso, con unhos medios moito máis en precario, con unos EPIs moito máis en precario e con unhas condicións laborais moito máis precarias. Entón, por qué? Que gañamos con iso? Non sei, gaña o alcalde que está en ese momento, e que non sei, se houbera algo máis detrás, dice, bueno, pois esta xente despois vai quedar todo o ano desbrozando para o concello, ou vai ter unha actividade, vai facilitar unha actividade agraria detrás, pero non o teñen. Entón, esa xente se desvive por traballar igual que nós, con unhas condicións moito peores, e bueno, temos tido sorte que na Galiza poucos accidentes temos tido últimamente, tal é como están a comportar os lumes nestes últimos anos, oxalá me equivoque, pero tarde ou cedo vai pasar algo. Vai a pasar algo, non hai uns cursos de formación, non teñen pois, as revisións anuais que temos sobre, pois, bueno, que nos poden vixiar como estamos a saúde, etcétera, etcétera, eles non o teñen. E entón, pois, xa che digo, máis cedo ou tarde, algo vai a pasar. E despois a ver que pasa. Non botar a man á cabeza, vai dimitir conselleiro ou conselleira de turno, pero esa persoa se cadra está, pois faleceu. Bueno, é o que intentamos evitar. Levámoslo dito, levámoslo reivindicado, levamos protestado durante anos, dende sindicato, dende os propios traballadores e traballadoras, dende organizacións políticas, non interesa. O motivo oscuro que hai detrás, pode especulalo, non o chego a comprender, pero está claro que non interesa. Non sabemos moi ben por qué. Uh -huh. Sempre un pouco na comparativa, cando falamos de educación, Davide, pois buscamos aí os países nórdicos como referencia neses informes PISA, que si Finlandia, que se Dinamarca, que si Suecia, tamén na cuestión forestal, pois venme un pouco á cabeza eses países que entenden que o monte é unha riqueza. Como provocar tamén ese cambio de mentalidade na xente que nunha Galicia cada vez máis urbana, como facerlle entender á xente a importancia que ten o monte nun sitio como nunha terra como Galiza, que pode ser unha xeradora de riqueza tan importante? A ver, o que está claro é que o monte non pode estar xesto, o sea, non que xestionar de alguna maneira. O problema, Podemos dicir, é educacional. Eu creo que se desde unha administración non se potencia iso, fora de aí é moi difícil, é moi complicado. Levamos moitos anos, pero moitos anos en retroceso. Despois temos o tema do eucalipto, o tema do cultivo de eucalipto. Claro, xente dice: "No, que o eucalipto dá riqueza". Bueno, o eucalipto dá a riqueza que dá, pois a riqueza, o eucalipto non é unha planta ou non é un árbore propia de aquí que ten máis efectos negativos sobre a terra que máis beneficios dá. Que efectos negativos ten, Davide? Pois mira, bueno, xa medioambientais, por suposto. Un eucalipto, toda a cantidade de auga que necesita para vivir é brutal. De feito, alí onde se plantan, nós aquí na nosa zona non hai, pero alá onde se plantan, pois o eucalipto seca regatos, o eucalipto desertiza a terra, e despois, cando ven eses incendios virulentos nun ano complicado, con moita velocidade de vento, con pouca humidade, o eucalipto é unha bomba, ten unhas resinas, uns aceites na folla, e eso, onde vai, arrasa con todo. Pero, bueno, desde a Xunta siguen a promocionalo, o eucalipto. De feito, aínda outro día dicía: "No, é que en Galiza aínda hai máis terreno de árbores frondosas ca de eucalipto". Só bueno, faltaba. Claro, xa como seguimos en Galiza, pois aínda temos máis terreno de horta que algo malo, pois, que de droga, que pode ser prexudicial. Bueno, pois a droga non ten que estar aí. Non me pode justificar con que teño unha cantidad de algo mellor se outro tamén é malo. Eso por un lado. E despois, aparte do que pode dar o monte, pois, con eucaliptos, con piñeirais, etcétera, estamos falando dunha base territorial que aquí en Manzaneda, por exemplo, con 114 hectáreas que hai, a carga gandeira que pode soportar isto e a riqueza que pode ter é brutal. Estamos falando de vacún extensivo, de cabras, de ovellas, e cada vez queda menos xente que vaya con elas, porque non lle é rentable, porque un cabrito de calidade que solo mama da teta e come erva sin unha gota de pienso, ese cabrito hai que pagalo. E hoxe, pois, o propio capital xa nos invita pois, a ir a unha grande distribuidora, chamámoslle Mercadona, chamámoslle Carrefour, ou que sei, onde a xente tamén pois se pode permitir se cadra comprar un cabuxo. Por qué? Porque che costa 50 euros que vén dun cebadeiro de Benavente. Igual eso tamén tiñamos que mirar, se cadra os pastores que están aquí limpiando a nosa serra para que non arda, forrando uns cuartos, se cadra o que temos é que promocionalos, é que axudarlle. Podemos montar unha escola de pastoreo en alta montaña, de gando extensivo, etc. Non se fai, non interesa. Eu creo que queren bailar isto porque o día de mañá pode vir a empresa de turno, montar os seus eólicos, montar os seus piñeirais, etc. E iso é onde está orientado, e levamos así moitos anos. Non sei como está a cuestión dos eólicos na vosa zona, Davide. O outro día tiven a sorte de estar pola zona da Estrada e había bastante presión en contra dos eólicos na zona de Sabucedo, na parroquia onde se fai a rapa das Bestas. Hai moitísima, hai moitísima serra en Galicia, serra mediana, digamos, montaña de 800, 1000, 1100 metros, que están bastante preocupados pola cuestión dos eólicos. Como o vedes vos desde aí? Aquí, bueno, houbo presión e, de feito, se frenaron agora dos proxectos, un no que na Serra do San Mamede, que tocaba Monte Ramo Queixa, xa pegando a Manzaneda, e despois outro aquí en Xaxón de Ría de Trives. De momento, gracias ás asociacións que están aí, de Amigos da Terra, de Endadega, etcétera, con moita presión social, se conseguiron firmas, bueno, hai xente que está a favor, pero non todo o mundo, que moitas veces as casas aquí están baleiras, o que está en Madrid, que ven aí que se cadra 15 días ou en Barcelona ou en Francia, onde sea, que ven 15 días no verán, e é moi doado, bueno, pois monte que vou cobrar algo a final de ano. Pero bueno, se fixo bastante, fixeron un traballo moi bo, moitas organizacións, tanto políticas como asociacións ecoloxistas, etcétera. E sí que é verdade que de momento están frenando. Pero bueno, sabemos, a Xunta a golpe de decreto vai aprobando, hai que estar moi vixiantes, porque cando te das de conta xa está, pasou a exposición pública e non houbo protestas, e hai non sei, como se fora algo moi pechado, certo oscurantismo que moitas veces non damos chegado a el, e xa che digo, ao final a Xunta o que quere, o que está promocionando é isto. Cando veñen empresas, vamos a montar alí uns eucaliptais, total,. Solo é monte, que solo arde, vai arder igual, porque o muiño non che quita que vaya arder o día de mañá. E, bueno, pois as contraprestacións e o daño ecolóxico e ambiental que fai non compensa, está claro. Ademais, cando somos un produtor que agora mesmo estamos exportando, pois somos excedentes en produción, que a poboación que temos, aquí temos todo minado de embalses, non houbo ningún tipo de compensación a veciñas e veciños daquelas, fai moitos anos, e eu penso que xa está ben, que nos tomen o pelo e de que queiran rirse de nós, da xente que estamos no rural. Que lle dicimos tamén á xente, Davide, que seguramente pois desde a distancia, desde os estereotipos varios, pensa que a problemática dos lumes tamén vén derivada dunha situación pois social de aillamento, de incluso de condutas desviadas de pirómanos varios. A ver, habelas hainas, como dice o dito. Sí que é verdad que pode haber algún caso deses, está claro, pode haber algún caso bueno, de piromanías, de condutas sociais ou sei, unha falta moitas veces de comprensión, de comprender o medio no que vivimos, do dano que facemos, etc. Pero se aínda encima lle facilitamos os medios a esa xente para que iso pase, pois estamos cometendo un error. Pode haber neglixencias, pode haber unha cabicha, pode ser unha queima que se escape, pode alguén que está facendo un uso do lume indebido, pois facendo unha parrilla, un churrasco, que se escape, vale. Pero se nós temos, nós lle quitamos esas condicións para favorecer que ese lume se propague, e se en vez de arder pois 11.000 hectáreas, temos unha pista limpa, temos unha actividade productiva ao lado, pois que ten a súa horta, que ten o seu lameiro, etcétera, etcétera, e que está en boas condicións, e nos arden 2.000 metros cuadrados, eu penso que compensa. Ora, o tema do lume, o uso do lume é verdade, xa na época de bronce, pois parece ser que aínda, ademais, entre a Baixa Limia e Portugal, xa se atoparon, xa se dataron queimas que facían daquelas, vale, o uso do lume é importante, pero hai que facelo cando hai que facelo, cando as condicións son boas para o terreo, e son boas para apagalo, pois en febreiro, marzo, por exemplo, ou non arde o chan, arde solo de arriba, se rexenera ese pasto, etcétera. E pois, unha vez que se rexenera ese pasto, ten que haber algo que continúe esa laboura, e eso é o gando. Ao final facemos queimas, e non hai unha actividade gandeira, unha actividade que estea a traballar ese monte detrás, se arde de pan, de centeo, etcétera, non estamos a facer nada. Entón, o primeiro é facilitar que a xente poida crear actividades productivas vencelladas ao sector primario, da agricultura e da gandería. Se non hai iso, estamos a tirar cos cartos. Ano tras ano, somos a comunidade autónoma que máis destina a incendios forestais de todo España. Algo estamos a facer mal, e é onde máis arde. Algo non funciona. Pero bueno, están os políticos aí para iso, e é o que teñen que arranxar. Ten que haber presión social, porque senón pois parece que así, de momento que lle vai ben, que non mutan nada. Estamos nunha época, Davide, tamén de memoria moi curta, todo é moi instantáneo, todo vai nas redes cando hai unha catástrofe natural a darlle ese like e a poñer todos cariña de que preocupado estou diante de diste incendio. Que nos pode esperar o día de mañá? Resignarnos e esperar porque o cambio climático nos dea xa o remate ou hai opcións? Como ves a cousa? Es optimista? Eu non son optimista, non son optimista por tanta cantidad de anos de regresión que levamos sobre como tratamos o territorio, sobre o cambio climático que está aí, e sobre as políticas que están a adoptar as administracións. Eu penso que nos imos a topar cada vez máis a miúdo pois, con lumes interfase de quinta, de sexta xeración, virulentos, onde que se van a meter os pobos, onde se van a perder bens materiais, onde esperemos que non se perdan vidas, que tamén vai a pasar. Eu xa che digo, moi pouco optimista. Ademais, eu acórdome de cando empecé, de cando íbamos a apagar ese de 1000 lumes ao ano, entre todo o servicio galego de extinción e prevención, onde ardían, pois, se cadra o lume máis grande eran de 20 hectáreas, 30 hectáreas, e lembro, o sea, estou vivindo os que hai agora. O ano pasado, por exemplo, meteorolóxicamente axudounos moito, e houbo poucos lumes, pero fai 2 anos, pois bueno, entre tres lumes arrasaron preto de 40.000 hectáreas, 15.000 no Barco, 15.000 no Courel e Pobra do Brollón, E outro 7 ou 8.000 pois, no Parque Natural do Invernadoiro. Entón, pois eu xa che digo, son pesimista, non sei hasta que punto estamos preparados. Eu, de feito, no lume do barco, despois de 4 días facendo tantas horas, e ver en potencia de como o lume queimaba castiñeiros, como o lume queimaba casas, como non dábamos feito, esas 12 horas a adrenalina non te deixa parar, pero despois ao chegar a casa, anímicamente o pagamos porque te ves abaixo, e pasan momentos malos, pasan momentos malos. Somos xente que nos gusta o monte, somos xente que nos gusta extinguir lume, que nos gusta apagar, e moitas veces vemos que o lume está fora da nosa capacidade de extinción. Entón, aí temos un problema. Estamos tamén mentalizados, sabemos que cada vez vai a pasar máis disto, bueno, queda máis que desexarlle aos compañeros e compañeiras bo ano de lumes e facer todo o posible para sofocar todo o que poidamos. Que, bueno, a axuda que imos a ter de arriba, sobre todo a xente, non vai ser moita. Pois desde aquí tamén a nosa a no, o noso desexo tamén de que sexa un bo ano de lumes. Quédanos a última, David. Este é un programa galaico-portugués que busca achegar pontes a un e outro lado do Miño. Como ves a cuestión do lume a nivel internacional? Moitas veces queixámonos, temos feito programas sobre diversas temáticas, un pouco onde se cruzan as diferentes administracións e as diferentes normativas. Como está a cuestión da normativa aí respecto ao lume? Porque houbo tamén polémicas, comentabas antes do Xurés, lumes que ás veces pasan as competencias dunha brigada, ten que entrar a outra, supoño que haberá aí pois digamos un quilómetro ou dous de servidume para que poidas entrar a apagar tamén no territorio veciño. Non debería haber unhas brigadas que non entendesen de fronteiras? A ver, eu penso que estamos a falando de territorio que temos que protexer. Temos que pensar na fauna que hai aí, temos que pensar na flora que hai aí, no arboredo que hai aí, e eso témoslo que pagar uns ou outros. Entón, eu eso de chegar moitas veces a un territorio, poñernos alí a debatir, no, isto non é meu que é dos outros, ou así, eu penso que é un erro. A propia administración, eu, por lo menos cando estaba no Parlamento, sí que algún ano fixo convenios con Castela e León, con Asturias e con Portugal. E eses convenios teñen que existir e o que temos é que botarnos unha man entre os veciños portugueses e os veciños españois e temos que, o que temos é que pagar o monte. Non temos que andar aí que se o marco está máis pa aquí ou máis pa lá para poñernos a actuar. Que sexan as administracións as que faciliten eso, que non poñan trabas e non estar alí unha hora dirimindo, porque mentre estás unha hora esperando, se cadra un lume que che va arder 3 hectáreas, despois se fai un lume de 300. Entón eu penso que é un erro. Unha vez que te mandan alí, non é vai mirar se é deles ou é noso, non. Unha vez que estás alí, dice, mira, o lume é deles, pero imos empezar a apagar. Ou ao revés, o lume é noso, pero xa veñen eles tamén a axudarnos. Estamos falando de monte, estamos falando de bens, que poden chegar despois ás vilas, o lume, etcétera, etcétera. E eu penso que esa é a liña que temos que marcar. Que sexan as administracións as que fagan os deberes, e que sexan as administracións as que digan, pois veña, pa diante. Pero non podemos deixar arder o monte, no, este trozo non é meu. É como se lle arde a casa ao veciño. E está ardendo a casa ao veciño, eu voulle botar unha mao. Non digo, no, a casa non é miña, mentre non chego ao meu, non me movo do sofá. Pois eu penso que no monte que temos que facer exactamente igual. Outro día comentábame, agora sí que acabo, comentábame un amigo que tamén hai momentos nos que se mobilizan equipos e brigadas para despois non acabar facendo nada. É dicir, tú crees tamén que hai certo aparentismo ou a veces móvenos moito a cuestión dos datos de sobre todo desde a administración, non? Esto de mobilizáronse tantos medios para que a opinión pública non me coma. Xa. E despois realmente eses medios mobilizados non poden intervir. Bueno, eu, a ver, de mobilizar medios, depende da evolución do lume, pois eu de mobilizar medios non o vexo tan mal. Que despois non fai falta, pois mira, te volves. Pero bueno, nunca está de máis levar medios a un lume, sempre que os haxa, para actuar. Eu o que vexo mal, eu que sempre critiquei, e denuncio a Xunta por iso que fai, é dicir, viñeron 4 brigadas e unha motobomba, vale? Nunha brigada teñen que ir 4 ou 5 persoas. 4 brigadas, 4 por 5 son 20, 20 bombeiros e bombeiras apagando máis as motobombas. Problema, as brigadas moitas veces están baleiras. E cando nos poñen na prensa ou na radio ou na televisión viñeron 20 brigadas, se cadra, viñeron 4 brigadas, se cadra foron 4 bombeiros ou 4 bombeiras. Entón, aí eu penso que é onde está a trampa de Xunta de Galicia. Sabes? Os efectivos que dicen que mandan, moitas veces os efectivos van moi incompletos, van mermados, van por menos da mitade de capacidade que pode ter esa brigada para apagar ese incendio. E eu penso que aí é onde está a gran trampa. De mobilizar medios, se non hai moito lío, se non hai moito lume, tal, non o vexo mal, nunca está de máis, se non fai falta, é mellor pecar de máis que de menos, se non fai falta, bueno, te volves para a tua base. Pero eu penso que o problema onde está é en tal como están conformadas as brigadas. Non cubren vacacións, non cubren baixas, non cubren, pois, unha compañera está embarazada, etcétera, etcétera. Entón, moitas veces imos as brigadas mermadas de todo. En vez de catro ou cinco que teñen que ir, pois vai unha brigada cunha persoa. Pois non pode apagar, ademais, esa persoa, depende onde está actuando, como esté ela sola, se está en risco, está en perigo. Pode romper unha perna, pode vir o lume darlle volta, non ten quen lle bote unha man, etcétera, etcétera. Entón, pois, ese é un problema do servicio que moitas veces está estruturado, bueno, por comarcas, por distritos, teñen separadas as brigadas para poder chegar pronto ao lume, pero pois se as brigadas están incompletas non facemos absolutamente nada. Uh -huh. E aí está o problema. Crees que falta cualificación nas brigadas? Que, é dicir, que pode valer calquera ou isto tamén é un tópico barato? Bueno, nacido naide aprendeu. Se a ti che gusta o monte, che gusta apagar, tes actitude, vale calquera persoa. Te irás aprendendo. Pois bueno, é moi importante que a administración teña unha formación continuada. Continuada, xa che digo, eu levo 22 anos en incendios, me vexo superpasado cando o lume chega a un pobo por qué? Porque antes non apagábamos lume nos pobos, íbamos a apagar o lume ao monte e ahora moitas veces temos que esperar. E xa non solo de como apagar unha casa, pero ti te topas alí con situacións nas que tes que lidiar pois se cadra cun veciño que está, pois, exaltado, está ardendo a casa, tamén é normal, sabes? E moitas veces non estamos preparados nin cualificados pois, para poder atender esas persoas ou saber canalizar esa ira que teñen nese momento que teñen que verter sobre a primeira persoa que chega, que os entendo, pero todo eso necesita formación. E eso ten que ser continuada, a formación física ten que ser continuada, a preparación apagando lumes ten que ser continuada, porque eu cada vez que vou ao lume, e teño ido a bastantes, cada vez que vou ao lume aprendo. Aprendo do xefe de brigada, aprendo das compañeras, aprendo dos compañeros, aprendo dun veciño que me dice, mira, mellor que vayas por alí que tes unha pista, etcétera, etcétera. Eso, aparte de práctica tamén, fai falta formación, está claro. David, volveremos te ver dando caña polo Concello ou polo Parlamento Galego? Non, eso xa foi unha época, xa pasou, máis de 8 anos, pasaron os 8 anos, volvín á miña actividade, e é unha actividade que me encanta. Encántame moito, teño moitísimos compañeros e compañeras no servicio de extinción, gústame o monte, gústame andar, patearlo, gústame apagalo, estou moi contento. Esa labor xa pasou, foi unha época moi bonita, moi chula, pero bueno, agora ten que vir relevo, ten que vir xente nova e tirar aí do carro. Eu hasta aquí. Pois con ese entusiasmo e con esas leccións de vida o deixamos. David Manzaneda, bombeiro forestal con moitísima experiencia tamén, ex alcalde de Manzaneda durante 8 anos, e tamén habitual no Parlamento de Galicia aqueles anos potentes. Un placer, graciñas por atender ao Galiportus e até cando tú queiras. Eu, nada, darvos as grazas polo interese e por facer este traballo de divulgación que hoxe nos medios convencionais pois non, nin se atopa, nin se fai esa reflexión. Entón, cun medio como o voso, pois, se poña máis a obra, e o divulgue, pois a verdade é que é de admirar, a verdade é que moitas grazas. É unha maravilla facelo con xente como a vos que nos deixa o traballo tan fácil. Graciñas, David, obrigado. <laughs> Veña, gracias, irmán. Pois até aquí tamén a entrevista con David de Manzaneda, bombeiro forestal desde hai máis de 20 anos, bo coñecedor do que representan os fogos, os lumes cada ano, das problemáticas que rodea o sector e da importancia de que todos nos concienciemos sobre esta cuestión. É unha cuestión que non nos debe ser allea porque é algo que nos afecta directamente, queiramos ou non. Vamos ir acabando por hoxe, temos varios recordatorios, xa sabedes, estamos nas redes, en Facebook, en Twitter, en Instagram, para que nos escoitedes tamén en iVoox, en Spotify, en. Podgalego e en Apple Podcast cando queirades, no correo galiportuspodcast@gmail.com, en Radio Allariz cada sábado de 12 a 1, 107.2 da FM aquí na contorna, con Carlos nos mandos técnicos. O programa tamén se se emite un pouco en redifusión os sábados ás 10 da noite e os luns ás 6 da tarde. E nada, agradecervos que chegarades ata aquí, que nos escoitarades unha vez máis, que pensedes sempre en clave galaico-portuguesa, grazas tamén á axuda de todos estes convidados que nos achegan múltiples visións complementarias da nosa realidade eurorrexional. Hoxe acabamos cun clásico musical dos Resentidos con ese Arde Galicia. Unha aperta, un abrazo, chao, chao, obrigado. Galicia!